Continúa o despregue de composteiros individuais no rural. O Goberno municipal ten previsto iniciar o reparto porta a porta destes módulos na parroquia de Tomeza para a vindeira semana, un proceso gratuíto e que de momento é voluntario. Os que xa entregaron as solicitudes serán as primeiras vivendas nas que iremos a repartir e a continuación seguiremos polo resto, casa por casa, entregando gratuitamente para que os veciños e veciñas cubran nese momento da entrega o formulario que é a mesma solicitude e entregaráselles o composteiro. Non teñen que facer absolutamente nada máis. Un par de días despois, os membros da Fruga visitarán os domicilios nos que xa se entregou o composteiro e farán unha charla inicial, personalizada, con cada un dos veciños que se atopen nas vivendas. A segunda fase deste despregue de composteiros individuais estará centrada na parroquia de Salcedo. Alí o Concello levará a cabo 4 charlas. A primeira será mañá e está convocada para os veciños da Armada, Birrete, Esculca e Navaleso. O luns 16 para os da Carballa e da Cancela. O martes 17 para do Carramal e o mércores 18 para do Campo da Porta, a Muimenta, o Casal, a Costa e o Cruceiro. Todas elas terán lugar na Casa Verde ás 8 da tarde. O que buscamos nas charlas, pois cómplices, persoas que estén dispostas a sumarse a este proceso de compostaxe, que queiran poñer en marcha con nós un proxecto novidoso, que funciona ben. Nos temos claro, pola experiencia na zona urbana e no que temos traballado todo agora no rural, que a veciñanza de Pontevedra é exemplar, que se apunta, que se implica, que forma parte de todas as iniciativas e que, dende logo, pois quere formar parte dun proxecto que é positivo, que é ilusionante e que mellorará o futuro das persoas que están por vir. Unha vez rematada a segunda fase de Salcedo, o Goberno municipal continuará a traballar na parroquia de Campañó. Malia que esta iniciativa é voluntaria, segundo anunciou esta mañá o edil Alberto Ubiña, nun futuro podería chegar a converterse en obrigatoria.